Todo o mundo quere ser galego e non faltan os motivos. Somos o país da muralla de Lugo e da Torre de Hércules, das Tentolas e do Lacón con grelos, de Rosalía e Castelao, das Illas Cíes e do Río Miño. Cun país como este, que non quere ser galego? E os que xa o son buscan perfeccionarse. Pero onde conseguir o título de galego diplomado? Agora é fácil con Collidos nas Patacas. Collidos nas Patacas é un curso nada acelerado para ser galego ou galega sen esforzo. Hoxe, en Collidos nas Patacas, aprenderemos a facer cervexa, dende os ingredientes que leva ata en que nos temos que fixar para degustala. E continuamos cunha lección moi doce. Coñeceremos os traballiños que pasan as abellas para transformar o pole en mel. Atentos todos, comeza Collidos nas Patacas, o noso curso práctico e nada acelerado para ser galegos sen esforzo. Hola, Paco. Hola. Mira o que traio. Que tes aí, María? Hidromel. Cervexa vikinga feita con mel. Oh. Enviónola Lars Andersen dende Odense. Dende Ourense. Dende Odense, Paco. En Dinamarca. Enviónola Lars para que probemos a cervexa típica feita no seu país. Dis que é cervexa, pois terei que probala. Valle. Uf. Vaya cara, Paco. A min isto non se me gusta demasiado, María, porque para a cervexa rica, non fai falla sair de Galicia. Iso é certo. Sabes que che digo? Que non pode haber un galego que se prece que non saiba como facemos a cervexa os galegos. E así tamén aprende Lars. Atentos todos que comeza Collidos nas Patacas. Lección primeira. Os galegos e a cervexa. Hola. Hola, boas. Quería unha cervexa. Unha cervexa Pois quería unha cervexa galega. galega, como? Pero hai tantas. Hai moitas, unha dúcia alo menos aquí. Son todas diferentes. Todas diferentes. Vaya, non sabía eu que había tantas cervexas en Galicia. Aspirantes a galegos diplomados, este tema vai ser máis complicado do que eu pensaba. Coido que antes de pedir na cervexería imos ter que aprender un par de cousiñas sobre a cervexa galega. Alumnos, o primeiro que hai que saber para probar o tema da cervexa é como se elabora. Para empezar, cales son os ingredientes? Pois leva cereal, normalmente cebada, auga, fermento e lúpulo. Témolos todos en Galicia, o lúpulo tamén. É unha planta que se cultiva sobre todo na zona de Betanzos. Aspirantes, pois aquí estamos na plantación de lúpulo. Esa planta responsable do sabor e do amargor da cervexa. Claro que para iso contamos con axuda. Bos días. Bos días. Benvido a nosa plantación. Belén Matilla, produtora de lúpulo Collida nas Patacas. O seu pai era enxeñeiro e traballaba nas plantacións de Betanzos nos anos 50. Vese que con el aprendeu moito. A ver, Belén, na clase de hoxe queremos aprender todo sobre a cervexa e sabemos que se fai con lúpulo, pero que é exactamente o lúpulo? Se fai con lúpulo é o máis importante da cerveza, porque a norma din que se non hai lúpulo non é cerveza. Efectivamente. Isto é unha planta, fíjate que alta, é unha planta trepadeira. A plantamos unha vez e despois todos os anos brota no mes de marzo, abril. Porque esta planta cortádela e volve a medrar para arriba. Hoxe estamos cortando Non na tedes finca. que ben. Hoxe estamos cortando na finca e ti chegas tarde, bueno. Que tiñas que chegar ás 8:30. Esta planta chega hasta 7 metros. Mira Ata que 7 metros, non estrutura... sí que se ve, sí, pero tamén hai que tedes aquí montado unha estrutura xeitosa para que medre. Isto se chama unha alambrada. Ajá. É unha estrutura que se fai con estes postes de madeira que ves ali. Sí. Cada fila é unha fila de postes e unha fila que non leva paus. Outra que sí e outra que non. Se tensan os alambres, as alambradas arriba, e no mes de maio aproximadamente, cando a planta empeza a subir, por estas cordiñas que van por dentro, que lle poñemos por dentro, ves algunha que queda por aí cortada. Sí. Pois enroscamos a planta, que se chama entutorar.
En Tutoral. En Tutoral. Ben, xa sabemos cando e como se planta o lúpulo, pero por que aquí, Belén? A comarca das Mariñas foi a primeira zona produtora de España de lúpulo. Non solamente a primeira, sino tamén a que máis kilos producía. Dache conta que en Betanzos chegou a haber 270 toneladas no ano que eu nací, no 63. 270 toneladas Sí, de lúpulo. de lúpulo. E casi 2.000 cultivadores, non? E con 1 gramo de lúpulo faz 1 litro. Cun gramo de lúpulo, 1 litro inteiro de cervexa. 1 litro inteiro de cervexa. En 1906, un galego con moita vista montaba na Coruña a primeira fábrica cervexeira de toda Galicia. Hoxe en día é unha das empresas máis importantes de todo o país. Elabora máis de 175 millóns de litros de cervexa ao ano. E perfeccionaron tan ben a receita que en 2014 foi escollida como a mellor do mundo. Dis que hai un galego na lúa e a nosa cervexa non ia ser menos. Non só a podemos atopar en calquera cidade de España, senón tamén en Europa ou mesmo no Brasil ou na China. Isto que vemos aquí, que son as flores da planta... Estas son as flores da planta, que son os conos de lúpulo. Podo arrancar unha sen problema? Podes. Ui, arranquei varias. Vale, entón, ti o abres así a mitade e ves que está cargadiño dunhas boliñas amarelas. Isto que é a semente? Eso é a lupulina. Lupulina. A lupulina. Semente non queremos que o estropea. Ten un cheiro bastante forte. É un forte porque, como che digo, é da familia das carnaviáceas. Interesante, pero como sabemos que a lupulina é de calidade? Despois valoramos a calidade de grados alfa. Grados alfa. Grados alfa. Entón aí é onde nos ganamos. Nos gañamos moitísimo. Pero que son os grados alfa? Porque son os grados cos que se mide o amargor do lúpulo. Entón, os maestros cerveceiros ten que traballar coñecendo os grados alfa que levan no lúpulo que van botar no seu mosto. Entendo que en Galicia temos máis grados alfa que noutras zonas de produción. Exactamente. Onde se produce por aí fora tamén? En España, a única zona de produción que queda nestes momentos é a comarca do río Órbigo, en León. Clarísimo, os galegos e a cervexa. Collede papel e lápis, aspirantes. Os galegos gustanos e moito a cervexa. E por que o dicimos? Pois porque consumimos 70 litros por persoa ao ano. Non chegamos aos 130 dos alemáns ou aos 100 que toman os ingleses, pero os galegos bebemos máis ou menos un quinto ao día. E claro, para abastecer a demanda, cada vez son máis as empresas do país que fabrican cervexa. Xa andan sobre as 40. Como dato, a de maior tradición de todas ten unha produción duns 175 millóns de litros de cervexa ao ano, que servirían para encher 70 piscinas olímpicas. Pero sigamos co proceso dende o principio. Imos ver a colleita do lúpulo. Es un pozo de sabedoría, Belén, pero haberá que poñerse mansa a obra, non? Como se fai para apañar o lúpulo? Dalle aí. Mira, Paco, esto es una cortadora automática de lúpulo. Cortadora automática de lúpulo. Claro, entonces lo que hace es que corta la trepa, la planta, por abajo, la desliza, ¿te das cuenta? Sí. Y la vuelta la echa hacia el remolque, hacia la parte de atrás. Ah, vale, xa a planta queda enganchada. Claro, queda enganchada y ya vain arrastrando. la propia parte de la máquina arriba es la que pega el tirón. Entendo que esta é unha máquina específica para el lúpulo, non Es vale una para outra máquina, cousa. Efectivamente, específica para el lúpulo. Claro, o lúpulo sube pola cinta e os traballadores que van no remolque xo van estirando para que a planta vaia dereitiña. Parece doado. Case vou probar a botarlles unha man. Arriba! Aspirantes a galegos diplomados, mirade ben como se fai. Hai que agarrar a planta e tirar forte. Porque está enganchada no arame de arriba. E despois colocala ben no tractor para que quede estirada. Que traballiños toca pasar para facer unha cervexa de calidade.
Que, Paco? É un traballiño isto. Ves como de se apañar o traballa aí lúpulo, arriba, eh? Pois sí. E agora... E usaches a palabra, se chama apañar o lúpulo. Apañar o lúpulo. Apañar o lúpulo. Términos técnicos, home, xa son. Xa levo varios minutos de experiencia neste chollo. Vou controlando. E agora que ides facer con todo isto? Bueno, pois agora imos á planta de procesado, Ajá. donde metemos as trepas, as plantas na máquina peladora e separamos o que é a folla do cono floral. Aquí ves a máquina peladora e imos ver o secadoiro que nos va a enseñar Juan Valladares. Home. Te presento. Hola. Que tal, Juan? É o ingeniero encargado do proxecto do lúpulo aquí no Centro de Investigacións do CIAN. Ajá, nos estivemos agora apañando o lúpulo, entendo que despois o traen aquí. Efectivamente, unha vez que o lúpulo ven en remolque chega aquí, o que facemos é pelalo. En que consiste o pelado do lúpulo? O pelado do lúpulo consiste en separar os conos florales do resto da planta. Isto que buscamos nós, o cono floral. Vamos, que o que aproveitamos para facer a cervexa é a flor, pero son todas iguais. Hai moitas variedades no mercado. Esta, a igual que Nuggets, é unha variedade amarga. Entón o sabor dependerá do tipo de lúpulo que empreguemos. É dicir, sabor, olor, aromas diferentes a E cerveza. cando dicimos que este é amarga e que a cervexa vai saber máis amarga se leva magno. Non necesariamente, o que vai a ser é que o maestro cervecero, sabendo as variedades que ten, si ten aromáticas, superaromáticas, amargas ou superamargas, vai a elaborar un tipo de cerveza concreta. Porque o que aproveitamos do lúpulo é a lupulina. Esas polvillo non é polvillo, son bolsiñas de aceite. Sí. Vale? Iso que queremos aproveitar. Evidentemente é imposible separar iso, o que facemos é separar o cono floral. Pois veña, imos ver como se procede a separación da flor do resto da planta do lúpulo. Entra todo xunto e dunha peza e despois de pasar por esta máquina, vela aí saen as partes redondas ben limpiñas. O proceso de secado comeza a campaña cando o lúpulo baixa do 80% de humedad e cando alcanza o 75%. Vaya, que hai que aproveitar o final do verán para facer a colleita. Que tocaba agora? Tiñamos que ir ao secadoiro onde está a nosa colleita floral, non? Imos! Entón aquí no sequeiro o que temos que controlar é a altura que están os conos florales, non? Correcto. Unha vez que a máquina pelou a planta e separou o cono do resto, os conos suben por esta cinta, como xa explicamos, e van caíndo aquí. E vamos estendendo por tongadas, por capas, sin compactar, simplemente colocando para que o que nos interese co aire quente, que logo vamos a ver, fluya a través del e vaya secando lentamente o proceso. Porque tamén o secades con aire quente, non é só co aire... O secamos con aire quente, temos que secalo entre 50 e 60 grados de temperatura e o tempo de secado dura de 10 a 15 horas. E o que pasa ese tempo, que facemos co lúpulo? Entonces, unha vez que o lúpulo está seco do sequeiro, descargámolo, poñémolo en sacos, este é o proceso final que queda, non? Este lúpulo tal como temos aquí, despois que o que se fai con el, bótase a cocer para facer a cervexa ou como é? Básicamente este lúpulo ahora mismo xa valdría para facer cerveza. Xa está seco, entre o 7 e o 10%, como dicen de humedade, e, polo tanto, calquer maestro cerveceiro xa o pode emplear. Ajá. Que ocurre? Que, como ves, o saco pesa pouco. Polo tanto, operativamente, pois é un engorro andar con estes sacos. O que é o máis aconsejable? Prensalo. Cando apetece unha cervexa? En que momento do día ou en que momento do ano así apetece máis tomar unha cervexa? Hombre, cuando acabas de trabajar el final de semana, a las 7 de la tarde. A mediodía, cuando hace mucho calor y tengo mucha sed. Nublado, sí, siempre nublado. A mí la cerveza pues por la tarde, sobre todo, con los amigos, tranquilamente, con una tapita. Eu pola noite, en plan, por aí polas 8, sales, tomas algo, bueno. Si apetece cerveza, vais a por cerveza, xa está, a calquer hora. Cualquier hora es buena, ¿verdad? Xa teño o lúpulo recollido, agora toca procesalo para facer cervexa. E nesta fábrica de Santiago xa me debe estar esperando Alba, que me vai explicar como é o proceso. Imos aló!
Hola, Alba. Hola, Paco, ¿qué tal? ¿Qué tal? Alba Quintela, fabricante de cervexa collida nas patacas. Na fábrica de cervexa artesana que traballa elaboran 3 variedades distintas. Levan poucos anos e din que xa non dan abasto para atender toda a demanda. Trouxenche aquí este lúpulo que fun a apañar eu mesmo, así que xa te podes imaginar que é de toda garantía. É calidade. Pero quero saber o que hai que facer con él para elaborar a cervexa, porque non teño nin idea. Tes que collelo un pouco con calma. Con calma? Vamos a elaborar cerveza hoxe, pero vamos a empezar polo principio. E cal é o principio? O principio é a malta. Ah, que ven sendo isto da malta ou o malte, como lle chaman? O grande cereal malteado xa. O malte é o gran da cebada xermiado e torrado, porque o malte xunto coa auga e o lúpulo son os ingredientes principais da cervexa. Home, pois, así visto parece cereal totalmente normal. Podo coller un pouco? Sí, sírvete. Que ten de especial este cereal? Está torrado? Que trato se lle deu? Douselle un trato de secado. Bueno, primeiro cortouselle a xerminación. Porque isto puxose a xerminar, a que a botar aí os gomos, os... Exactamente. Cortouselle e despois puxose a secar a unha humedade determinada. E por onde empezamos? Hai que moelo primeiro. Hai que moelo primeiro. E isto hai que botalo aí na tolva? Aí na tolva. Boto eu xa? Veña, axúdate. Ostras, pesa, Pesa, pesa. Cantos kilos hai aquí? 25 kilos. 25 kilos, mima. Alumnos, primeiro paso para facer a cervexa. Moer o cereal, neste caso, orxo, que foi sometido a un proceso de malteado. E mentre se remata de moelo gran, unha dúbida que seguro tedes moitos. Que distintos tipos de cervexa temos no mundo? A cervexa no mundo. En todo o mundo se consume cervexa, aspirantes, pero cal? Aí está a clave. Pois basicamente están as lager e as ale. As lager son as máis estendidas, naceron en Alemanha e teñen un sabor suave. E dentro das lager están as pilsen, a cervexa máis consumida no mundo. Foi na República Checa onde se fixo a primeira rubia da historia. Pola contra, as ale son propias do Reino Unido. Teñen menos gas, un sabor máis amargo e sérvense a temperatura ambiente. Ale son tamén as stout, a cervexa negra típica de Irlanda. Logo están as de trigo, tamén se lles chama brancas porque ao non estar filtradas teñen un aspecto nevoento. E aínda están as lambic, unhas cervexas exclusivas de Bélxica moi acedas e feitas en lúpulo. E que é o que diferenza que unha cervexa sexa lager ou ale? Pois a súa fermentación. Doullo verde, por si acaso. Prova. A cebada vai caendo neste muiño que deixa o gran listo para o seguinte paso. Xa acabamos de moer todo o orxo e isto queda así neste punto, non? Está correcto. Sí. E agora que facemos? Pois agora metémola no macerador. No macerador? Sí. E aí que vai pasar? Aí é onde a mantemos unha hora, hora e media, a 63 grados, para que isto vaya soltando os azúcares que contén na agua, para poder despois obtelo mosto. Creo que agora xa tedes aí un lote no macerador, non? Sí, vámoslo ver. Pois claro. Home, non me quero perder eu ningún dos pasos para facer cervexa. Non sexa que despois me anima a facela eu na casa. Bota fume isto, Hombre. Isto é parecido a cando se fai viño, é unha cousa similar. Fai unha espumiña... Cheira a cereal, auténtico. Isto desprende calor, A que temperatura está? Debería de estar a 63 grados, pero creo que tes aí un termómetro. Sí. Pódelo comprobar. Un termómetro, imos comprobar. A ver... Que che sale? Efectivamente, 63 graus exactos. O proceso vai seguindo o bon curso, sí, señor. Perfecto. Vai nos sair unha cervexa rica, aspirantes. É unha vez que acaba de macerar aquí que hai que facer con esa mezcla, non sei como lle chamamos. É o inicio do mosto. Estamos inicio do intentando conseguir un mosto. Aínda non é mosto. Aínda non é. Isto filtrase para que o grano
non vai ao que é a cuba de cocción, ten xa uns filtros dentro, separamos o que vai a ser o futuro mosto do grano. O dito Alba, co mosto pra cuba de cocción. Deduzo que isto está pasando para esta cuba Por efecto da gravedade. por efecto da gravedade. En esta cuba, que é o que pasa? Que está pasando aí dentro? Aquí dentro o que vai a pasar vai ser que este mosto ferva e lle añadimos o lúpulo. Para iso hai que traelo. Imos polo lúpulo. Abro, a ver. Adiante. Mimá! Pero tes aquí moito lúpulo, é variado, eh? Sí, sí, sí. Cada un ten un nome distinto, cal é o que lle botas a esta? Para esta vamos a coller o Columbus. Columbus. Sí. É isto que vai, a bolsa inteira para ir pro... No, cada Pro unha tanque. leva os seus gramos correspondentes. Tedes unha receita para cada variedade de cervexa. Exactamente. Ah, entón aquí de Columbus, canto lle teño que botar? Pois nesta ocasión vamos a botar 600 gramos. 600 para esta gramos. primeira. Tedes por aquí unha báscula? Sí. Ah, ben. Peso eu? Adiante. Este lúpulo xa está aquí preparado en pellets. En pellets. Espacio. 600 mallaos. Perfecto. Exactamente. Entonces xa o podemos botar. Podémoslo botar? Sí. Creo que é importante calcular ben o momento no que lle botas o lúpulo. Sí, dependendo do momento no que da elaboración, bueno, da cocción, no que se añada o lúpulo, afectalle de diferente forma a cerveza. Agora, se lle botamos cando empeza a ferver, que é o que lle fai? Neste en concreto vai a dar amargor. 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 E se lle botáramos máis tarde? Na mitad, máis ou menos, daríalle sabor. E ao final daríalle aroma. Aroma. Básicamente. Apuntade na vosa libreta, aspirantes. Dato para lembrar. Pero vai a estar moito tempo dentro da pota. Efectos do lúpulo. Apuntastes ese dato, aspirantes. Segundo o tempo que pase o lúpulo no tanque, terá uns efectos ou outros sobre a cervexa final. Se o botas cando o mosto rompe a ferver, dalle amargor á mestura. Se esperamos e o engadimos polo medio, dalle sabor. E se o escaldamos ao final de todo, conseguiremos unha cervexa con moito aroma. Acórdate, despacio. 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 Con cuidado, pero esta vez de verdade, non? De verdade. Porque podo estragar a cervexa. Ui, está fervendo isto. A ver, aos poucos, non? Sí. Aí. Que calor hai aquí arriba. Fai reacción cada vez que o boto. Bueno, pois entonces ten cuidadiño. Xa casi está. Vamos alá, xa casi está todo. Perfecto. E isto dicías que era para darlle... Amargor. Amargor. Interesante. O mosto xa leva aí 2 horas e pico naquel tanque, xa lle botamos o lúpulo, segue fervendo, pero aínda non é cervexa. Aínda, non? Sigue Que- sendo mosto. Que lle falta aínda para ser cervexa? Faltalle fermentar. Fermentar, pero non pode fermentar así de calquera maneira. Non. Témolo, agora está a unha temperatura bastante elevada, e necesitamos baixarlle a temperatura para poder añadirlle a levadura. Por aí E logo, Alba, cal dis que é esa temperatura a que se lle engade o fermento? 18 e 25 grados. E aí vai parar a un tanque... A un dos fermentadores. Onde fermenta. Entón, este tanque que teño aquí é o fermentador. Este é un deles, exactamente. Coa temperatura que dixo Alba, pasamos o líquido a este tanque e engadímoslle o fermento. E aí é xa cando xera o alcohol, porque ata este momento Hasta este momento non ten. o que temos é un mosto, simplemente. Exacto. Ajá, e canto tempo bota aquí? Entre 7 e 10 días. Entre 7 e 10 días, dependerá da cervexa... Sí, do tipo de levadura, de varios factores que lle poidan que lle afectan. E unha vez que pasa ese tempo xa está lista para embotellar e para vender. Sí, podría estalo. Así que mansa obra e a traballar. Pero, a ver, Imos ver, o que hai que facer é embotellar, etiquetar, embalar e listo para catar. Pero onde podemos atopar estas cervexas? podría ir tanto para a alimentación ou como para a hostelería. Vos vendedes moito, sobre todo, para estes dous sectores, non? Sí, principalmente. Alimentación, hostelería... Supermercados, tiendas pequenas...
un pouquiño de todo. Sabes o que eu che digo? Que esta caixa xa que empaquetei eu e me quedou así tan bonita, pois a podía levar eu. Sácate de diante, que non se entere ninguén. Veña. Graciñas. Hasta logo. Hasta loguiño. Xa teño cervexas para todo o mes. E agora que sei como se elaboran, creo que é o momento de volver ao bar e pedir unha cervexa con coñecemento de causa. Que cervexa che gusta máis? Bueno, pois teño aquí dúas cervezas de autor moi diferentes, galegas. A que sabe? Esta sabe como a tostada. E a mí sabe así a limón. Pomelo. O miel, no sé. Dulce, ¿eh? Dulce, pero al mismo tiempo al fondo te queda un poco de amargo. Un poquinho amarga esta. Tira de carallo. La morena máis que a rubia. Por que? Moito máis doce, é unha mezcla entre viño e cervexa, entón a uva e a malta pois sonan ben, e a mestura con carballo. Bueno, vale. Botadelle un brindiño, xa aí o que? Aí vai. Despois de todo o que levamos aprendido hoxe, non nos podemos conformar con pedir unha simple cervexa. Para obter o diploma de galego cervexeiro, hai que coñecer os distintos tipos de cervexa que se están a facer en Galicia. Que lección máis dura! Hola, Manu. Que tal? Manuel Pombo, camareiro collido nas patacas. É o encargado dunha cervexería onde apostan polo produto galego. Está sempre atento para ofrecerlle aos seus clientes as propostas máis novas e arriscadas. Agora xa veño máis preparado para pedirse unha cervexa, pero aínda así creo que contigo podo aprender algunha cousiña, verdade? Claro, ahora mismo temos, por exemplo, estas dúas. Esta, que é unha tostada feita con chile chipotle. Chile chipotle, este é un pemento mexicano, destes que pica moitísimo. Vaya. Esta que tes aquí? Esta está feita con agua de mar, que é agua mareira, que é a que se usa para cocer un marisco, por exemplo. E usan de base para facer a cervexa. Podemos probar algunha destas cervexas. É rara, para se nunca probaches, pero sí, un auga. Pois vamos probar esta con auga de mar. Se ves, vai aguantar moi pouco a espuma. Ajá. Pero hai que botala co vaso inclinado para que Claro, faga eso sempre. un pouquiño de espuma. Ben. Máis que nada porque o que fai a espuma, as burbuxas, cando van rompendo, van soltando o que é o aroma da propia cerveza. Cando sempre que hai que procurar que teña espuma, se non ves, esta aguanta moi pouco. Xa vexo. Pero é polo estilo da cerveza. E para valorala tamén entra polo olfato ou é só? Primeiro pola vista. Primeiro pola vista. Ves a cor. Deste caso... Ves que é rubia. Rubia, rubia. Non é moi turbia. Non. Porque esta son estar filtrada, esta, por exemplo. Depois o olor. Sempre tens que buscar un tono, pois está aí que teñen un toque afrutado, outros un toque a malta, outros a cebada. A esta non lle pillo o toque. Non? Non che dá un toque así afrutado, lúpulo? Quizás sí. E agora o mellor de todo que é probala. A mar non sabe, pero está rica, A mar non sabe, pero... Desde un regustillo despois. É un ao final. regusto aí salgado, aí, como cando tragas auga na praia, é verdade? Imos coa segunda. Iso de que leve chile, non sei se me convence. A ver se non saio botando fume pola boca. Mal tostada. A ver. Sorprendente. Notas un regusto picante, sí. E o que ten este, claro, un chile, pero realmente é un chile afumado. Chile afumado. Claro, non é o chile directamente en cru, non. Este son un chile como un chile seco, pero afumado. Afumado, acabáramos. E menos mal que se chega a estar en cru. Realmente ese, o toque que lle dá, entón, ti realmente o primeiro que notas vai ser un toque así como a lareira, non? Creo que realmente se están facendo cousas moi interesantes coa cervexa neste país, sí, señor. Brindemos por él. Repaso da lección. Aspirantes, atentos. Estes son os 4 puntos básicos que van caer no exame da cervexa.
Auga, cebada e lúpulo son os ingredientes principais e a calidade dos galegos é excelente. O fermento que se emprega para facer a cervexa é o mesmo que o do pan e o das empanadas. Despois duns días está lista para embotellar. Ten que quedar ben pechada para que non escape o gas. E queda o paso máis importante de todos, a cata. A ver que tal nos saiu. Excelente! Xa o vedes, aspirantes, a cervexa é un tema que ten cada vez máis seguidores e logo non. Agora creo que xa estades máis preparados para pedir unha cervexa en condicións e experimentar novos sabores. Eu quedo aquí con Manu, que aínda me quedaron un par de dúbidas por resolver. Vémonos... Non terás por aí algo de pincho, non? Sí, claro. Continuamos encollidos nas patacas. A segunda lección deste curso práctico e nada acelerado para ser galegos sen esforzo vai nos deixar un gustiño doce. Nin vos movades porque imos coñecer todo o que hai que saber sobre o mel galego, do pole á boca. Pois a min o hidromel non me está nada mal. Tache ben bo invento este. Iso si, galego non é. O que sí que temos en Galicia do mellorciño é o mel. Atentos todos, porque na segunda lección de hoxe imos coñecelo todo sobre o mel e as abellas galegas. O mel, o traballiño das abellas. Pupilos, hai centos de anos que se fai mel en Galicia. Somos que máis mel producimos de toda España. E a proximidade á costa e o noso clima teñen moito que ver, porque a nosa flora é moi variada. O mel pode ser multifloral se está feito de moitas flores ou monofloral cando predomina unha en concreto. E os habituais en Galicia son os de castaño, breixo, silveira ou eucalipto. En Galicia, preto de 3.500 apicultores coidan dunhas 110.000 colmeas e cada colmea produce uns 30 kilos de mel ao ano, aínda que poden chegar aos 60. Así, cada ano, as nosas abellas elaboran 1.000 toneladas de mel. O 70% consumímolo en Galicia. E con razón, está boísimo. Pero teremos que comezar polo principio, coa súa extracción, a esmelga. Para coñecermos todo sobre o mel galego, o primeiro que hai que facer é coñecer as súas protagonistas, as abellas. E para iso estou aquí con David, que se ofreceu a presentarmas. Hola, David. Hola, María, que tal? Moi ben. Como estás? David Iriso, apicultor collido nas patacas. A paixón pola apicultura venlle de ben pequeno. Con 8 anos, na mentre os maiores dormían a sesta, el andaba atrás das abellas buscando novos enxames. ¡Que pícaro! Presentarme algunha das abellas que andan por aí? Sí, vamos, che presento. O que pasa é que temos que puñer uns equipos porque non podemos ir así sin puñer uns equipos. Hai que vestirse adecuadamente para poder ir a ela. Veña, María, prepárate ben para a lección doxe. Entre abellas, que ben! Este é o equipo teu. Pero fan falta tanta cousa, non me picarán? Sí, no, hai que puñer, hai que protexerse. E se me pican, que pasa? Non pasa nada. As abellas non pasa nada. Además, se saben que non lles ter medo, non te van a picar. Ala, un bo traxe, unhas boas luvas, por precaución, Agora o gorro... As abellas, estas son mansas, témolas moi ben enseñadas, nada máis mandámolas traballar, e o que fan é traballar, traer moita mel, polen e todo o que é da apicultura. E David, o traxe branco por algo especial? Si, lles gusta máis, é un color máis atractivo para elas. Por eso, normalmente, os apicultores sempre vamos de blanco. Sempre van de branco. Clarísimo, as abellas. Moito ollo, pupilos. Antes de seguir avanzando na lección, temos que coñecer algo máis sobre estes bechiños. Na colmea pode chegar a haber até 80.000 abellas. Quen manda é a raíña. Só hai unha. Ela decide canto mel hai que producir e cada día pode poñer ata 3.000 ovos. Tamén é máis grande co resto e máis lonxeva. Chega a vivir 4 anos.
Despois están os abázcaros. Hai uns 200 e a súa única función coñecida é fecundar a raíña. Só viven uns 3 meses coincidindo coa época de calor. O resto do enxame son as obreiras. Elas fan todo o traballo. Colectan e producen o mel, limpan a colmea e fabrican os panais de cera. E todo isto en menos de 50 días. O curioso é que nacen todas iguais, pero segundo o que coman serán obreiras, abázcaros ou futuras raíñas. E coñecendo como é a familia, imos ver como son as colmeas de David. Cantas colmenas tedes aquí dentro desta albariza? Pois debe haber unhas 30 ou 40. Sí. Son un tipo de colmenas un poquinho máis modernas. Eu recordo unhas que eran de tipo de corcho na miña casa, máis antigas. Sí, os antigos cortizos. Sí. E vexo que esta ten unha casiña diante. Sí, este é un extractor de polen. De polen. Sí, aquí puñémoslle para coller o polen de carballo. Mira, aquí ainda hai unha abella, mira como ten nas patiñas polen. Ai, sí, cargadiña. Cargadiña de polen. Iso amarelo é o polen. Sí, ese é polen, mira. Entran por eses buraquiños e aí lles cai para baixo e este é o polen que recolectamos. E logo, para que se recolle o polen? Este é un produto que ten un poder enerxético moi importante, pero tamén para elas moi importante porque é o que usan, a proteína que usan para criar. E a que estou vendo é que aquí as abellas o que teñen é unhas vistas privilexiadas. Sí, claro, como... Non che viven mal, casas con vistas á montaña e todo. Así, en vaguadiñas, que estén protegidos do aire, que non lles dé moito aire, e que teñan un bon clima, e aquí están moito máis quentes. Ainda non vin mel. Vamos a empezar agora a quitar alzas para levar para a planta. Que necesitamos para iso? Pois para iso necesitamos a fumar primeiro as colmeas. O fume é un tranquilizante para que se relaxen e non se enfaden. Este fume tranquiliza as abellas? Sí, aquí temos unha colmea, esta é a cámara de cría. Se pode dicir a casa onde elas van invernar a onde están elas. Durante todo o inverno, cando empeza a floración na primavera, empezamos a poñerlles medias alzas, que son uns módulos que levan 8 cadros cada unha e é onde depositan elas a mel, que é a que vamos levar para a planta de extracción. Espera, a modiño que para os que non vimos nunca unha colmea non é tan fácil de entender. Atentos. A colmea, a casa das abellas. Collede papel e lápis aspirantes. Como chegan as abellas a instalarse nas colmeas? Pois facendo mudanza, claro. O apicultor localiza o enxame na natureza e trasládao á colmea. Xa teñen casa. E como entran? Pois pola porta. Está na parte de abaixo de todo e chámase piqueira. Van directas á planta baixa ou cámara de cría. Está dividida en cadros móviles. Aquí é onde viven a raíña e os abázcaros, e tamén onde dormen os ovos e as larvas que se converterán en novas abellas. Entre a planta baixa e os pisos superiores ponse un separador polo que só poden pasar as obreiras e chegamos ás alzas melíferas. Aquí acumulan reservas de mel exclusivamente e será unha ou varias segundo sexa o tamaño do enxame. E acabamos polo tellado ou o teito. Esta tapa é a que abre o apicultor cando quere vixiar a colmea ou recoller o mel. Sí, esta rejilla é para recoller propóleos. Ves, isto que depositan aquí é propóleo. Este é un antibiótico natural. Pero para que queren as abellas un antibiótico, David? Cando se mete un enxame na cámara de cría por primeira vez, o primeiro que fai é propolizar por se a madeira tuver algunha contaminación para que non haxa ninguna contaminación dentro da colmea. Isto é moi bon para catarros, bronquiales, antitumoral. Escoitastes, pupilos, propiedades medicinais tamén para nós. Moi interesante. Ahora estas abellas que hai aquí, con fume, salen as abellas e se van para a súa casiña e isto vai, as abelliñas quedan todas aquí, esta mel vai toda para a planta. Ahora están tranquilas, non? Ahora están tranquilas, sí. Sabemos que traballaron bastante este ano. Sí, traballaron. Xa si sacou mel de aquí, xa si levou alcer de baixo de brezo, este casi todo castaño. Castaño, porque cales son as principais plantas melíficas? 5 ou 6 variedades da familia das ericas, son moi abundantes. Despois temos o castiñeiro, que é moi abundante, a silva, hai tomillo tamén, plantas de tomillo. Hai un tío castaño porque desde que quitamos o brezo é o máis abundante en néctar. Que prefires, a mel de breixo ou a de eucalipto? Hoxe propúxenme endulzarlles a mañá aos veciños da Arzúa. Para el outro hoxen mel de eucalipto e mel de brezo.
Cal prefiren? O brezo. Máis suave. A de brezo. Digamos máis azucarado. Sabe todo rico, Gusta máis este. Máis o de eucalipto, por qué? Non sei por qué. Sabe máis a mel, é máis suave. O que facía meu abuelo é como ese, fíjate. Pero é que iso non lle vexo o alcoholito. Gústame moitas dúas, tampouco... E como se concentra, Saben ben os dous. Aspirantes, atentos que empeza a esmelga. A extracción, vaya. Mira para aí. Cantas abellas nun sitio tan pequeno. Unha colmea destas pode andar por 80.000 abellas. 80.000 abellas. Sí. Ni máis ni menos. Sí. O mel, que está aquí debaixo. Está aquí debaixo. Isto se saca ali na planta. Claro, e para sacar o mel, mellor sen abellas, non, David? Outro pouco de fume e aire en condicións e xa temos as alzas listas para o seguinte paso. Iso sí, primeiro deixar tranquiliños os bichiños estes. Isto todo queda prelas. Mira canto mel lles queda aí para invernar. Pois sí, hai uns cuantos botes. Sí. Xa queda así, ahora tapámola. Tápana. Ya todo ano que ven. Ya hasta o ano que ven. Porque cales son os principais meses nos que se traballa aquí con elas? Pro mes de abril que empeza a primavera, marzo, abril, xa empezamos a... Temos outra vez traballo. A traballo, sí. O calendario abelleiro. Moito ollo, aspirantes. Sabías que as abellas hibernan? Sí, nesta época nin crían nin traballan. Pero o que mellora o clima e os campos comezan a ter flores, o enxame esperta de golpe. A raíña pon ovos, nacen centos de abázcaros e miles de obreiras. É cando as abellas forman novos enxames. Nos meses de calor, carrexan o pole e gárdano na colmea. E cara ao final do verán, o mel xa está maduro para facer a esmelga. No outono decaen as floracións, morren os abázcaros e moitas das obreiras. O enxame prepárase pro inverno. Estas alzas van para a planta de extracción e ali xa se ve como se saca, como se homogeniza, como decanta, e todo. Ai, pois eu acompaño vos, Pois vamos, para velo todo. Vamos entón. Ei, que ben te vexo, María. Xa chegaches co cargamento para a extracción do mel. Comezamos logo. Hombre, Maite. Xa estaba destardando, Perdón, foi sin querer. Maite Bruzos, controladora de calidade collida nas patacas. Esta enxeñeira, sen desmerecer o traballiño das abellas, é a responsable da calidade do mel. Aínda que só leva aquí 3 meses, xa ten unha vida moi doce. Pero, Maite, a que sala me traes? Que tedes as mascotas da empresa? Cando se van quitando as tablillas a mel, vanse colocando nas medias alzas e traémolas aquí para que chupen as abellas a mel, para que elas tamén teñan algo de alimento. Porque estas abellas de onde veñen? Pois veñen dos colmenares de aquí de cerca. Vaya, que coa comida parece que nos tranquilizamos todos, non é, Maite? Non nos van picar porque teñen alimento. Se estuveran máis rabiosas polo tempo ou calquer cosa, aí sí que podemos ter máis problemas. Pero con movimientos lentos non hai problema. Non nos atacarían. Pois agora iríamos aquí a sala de estación, cuidado co escalón. Como cheira aquí, tedes que ser moi doces nesta... Sí, a verdad, nesta sala son moi doces, a verdad que sí. Bueno, pois aquí as salsas... Son as salsas que collín hoxe. Sí, xusto. Bueno, se queres probar algunha... Proba, María, proba! Acaba de sair da colmea, que sorte e que doce! E iso que está mesturada coa cera do panal. Que natural, non? Claro, sí, totalmente. Van sacando como a cera que teñen como tapando a mel. Así que separar o mel da cera é unha operación que fai esta maquiniña. O panal ven cuberto dunha especie de cera que protexe o mel. Agora hai que quitar esa capiña de cera para que o mel saia do interior das alzas. Entonces despois vanse colocando para a centrifugadora e se te fijas vai escorrendo a mel hacia baixo, sabes? Quero dicir, en todo momento toda a mel vai escorrendo todo hacia os tanques, tanto de aquí como de aí. Agora xa sería un proceso un poquinho máis delicado, non? Porque xa se ve o mel... Sí, ahora mismo o mel está máis descuberto, mas agora xa empeza a caer, xa vai recollido todo pos depósitos en todo momento. Entonces aquí vámonos poñendo por tandadas, funcionaría como unha centrifugadora. A típica centrifugadora que temos nas casas é unha lavadora, pero con moitas máis revolucións. Entonces, ao dar as voltas e cando vai extraendo a mel, vai escurrindo a mel e deixaría as alzas totalmente secas. E aspirantes, ao rematar co centrifugado xa temos o mel listo para envasar. Dependendo se son convencionales ou ecolóxico, pois irían pa un tanque ou pa outro. Porque estes 4 tanques non levan o mesmo. No, a ver, vamos ter 2 pa ecolóxico e 2 pa convencional.
E podemos ver as diferenzas? Sí, podemos sacar unha mostra para que vexas. Non vai haber moita diferencia de color, porque máis ou menos vai ser a mesma variedade floral, pero a única diferencia que pode ser é que nos ecolóxicos, nun radio de 3 km, non pode haber actividade convencional agrícola. María, cátame ben ese mel, que queremos saber de primeira man se hai diferenza de sabor entre o ecolóxico e o convencional. Saco moito? Non, saca se queres un pouquiño para ver a diferencia. Cando me digas. Bueno, ao final enchimos casi o bote inteiro. Isto non se pode perder. Que rico Pues está. ese sería o convencional. Este é convencional. Sí. Ben, o primeiro parece que te convence, María. A ver o ecolóxico. Baixaría tamén, vouche cerrando xa. Sí. E aquí o que se fai é así, para que non se perda. Non se perde nada. Nada, aquí non se perde nada. Que rico está. Pois parece que tamén pasa o exame do noso xurado. A ver se, cando menos, hai diferenzas na Sí, cor. eso que depende tamén da zona, porque se colle algo de toques de roble ou depende da variedade floral que hai neses momentos nas colmenas, quero decir. Entonces, se queres comparar, este sería o convencional, este sería o un chisquiño máis claro. Vai ser máis claro ese, ao mellor. E xa que o mel pasou o exame, só nos queda envasalo. Pois veña, María, que non se diga que non tes disposición para traballar. Te podes dar aí o botón verde se queres, para que empiecen a envasar. Xa lle podo dar. Cantos kilos de mel, máis ou menos, se envasan nesta fábrica? Pois, en esta, o xornal pode andar sobre 6.000 kilos de mel o día, máis ou menos. Xa curan catarros 6.000 kilos de mel, O se non faremos os 6.000, non? Ahora salen completamente etiquetados. Estudantes, o mel non só está boísimo, os expertos din que é boísimo. Comezando polas gorxas irritadas, un pouco de mel con limón e acabáronse as molestias. Pola mañá, danos enerxía e pola noite, combate o insomnio. Axuda a prever todo tipo de doenzas. Pero se xa caíches enfermo, dis que bo para baixar a febre, reducir o colesterol, aliviar as alerxias e pon en movimento a flora intestinal. Vamos, que empezas ben o día. Unha culleriña cada 6 horas relaxa o corpo, perfecta contra o estrés e a ansiedade. Tamén alivia as úlceras gástricas e serve para prever problemas do corazón. Vamos, que tomar mel ponte san como un buxo. Aquí ven esta caixiña lista. Aquí vai. E todos estes tarros para onde van? Bueno, esta mel que temos aquí é unha mel ecolóxica, que tenemos en todo Londres, en España, e agora estamos intentando dar el salto a Estados Unidos. Rematamos o traballo doxe. Está todo o traballo rematado, xa. Imagino que despois de todo o que traballei, me darás algo de recompensa. Bueno, algunha recompensa te darei. Podes levar toda a mel que podes levar ti encima. Todo o mel que dea levado. Vamos a ver. Que eu son de Lalín, pero forza non che teño moita. Bueno, tiro con estes paquetiños. Vale. Paco, prepara o queixo porque hoxe vou extra doce. Para que usamos o mel? Vostede cando toma mel? Polas mañás, non todos os días, pero unha culleradiña polas mañás. No inverno, cando hai catarro, cho de garganta, vai o mel. Mel e limón, pero mel vai. Posiblemente o de eucalipto sea o ideal. Se teño algo de frío en aquel cousa, pumba, tomo unha cucharada de mel e listo. Eu botolle, por exemplo, cando teño moito catarro, cando vou para a cama, un pouco leite, un pouco mel e unha copa de coñac. Caramba, menuda mestura. Está moi ben, pero bueno, mel hai que saborealo como é un mel. Levo todo o día traballando e xa teño ganas de meterlle ao meu estómago algo contundente. Por iso veño ao restaurante do meu amigo Eloi a ver que sorpresa me ten esperando. Hola, Eloi. Que tal? Benvida. Eloi Cancela, cociñeiro collido nas patacas. Hai 6 meses que abriu este local co seu socio, un cociñeiro de altura que nos vai amosar que o mel pode ser un ingrediente moi importante na cociña. Eloi, que me montaches aquí? Pois montamos unha mesiña aquí na horta para montar un pratiño de peixe.
E que imos facer? Imos facer un bonito mariñado de burela en mel de Galicia. Home, bonito con mel. Iso sí que non o provei eu. Si, facemos unha marinada de viño, vinagre e mel. Metémolo aí 10 minutiños despois de marcarlo na sartén e cortámolo. Entón Eloi xa foi adiantando o traballo. Puxo a macerar o peixe en viño, vinagre e mel. Seguro que sae un prato redondo. Aí vai. Isto sería a peza iría no centro. Agora as algas colocámoslas por aquí con cuidadiño. Eu coloco unhas verduriñas que temos previamente escaldadas. Isto que sería unha ración, non? Isto sería unha ración que temos aquí no restaurante. Mira, que lle aporta o mel a este prato? Pois dalle un xogo entre o ácido do marinado do vinagre, o doce, un pouco xogo, un agridulce a, digamos, a galega, non tanto vou utilizando a soja, así escapamos un poquinho da soja. Damos un peliño de sal, escama, e agora temos aquí esa mariñada que tiñamos feita, reducida, no momento, e matámoslo por encima. Cal é o tipo de mel que mellor lle vai a un prato deste tipo? En este prato utilizamos o castaño. Por a seguinte razón, parecíanos un mel con máis corpo, máis potente de sabor, despois tamén ten máis sales minerais, entón acompañámoslo co peixe. Sacaríamolo á sala e xa estaría de fruto do comensal. A sala quere dicir para min? Para ti. Non perdes unha, María. Ti quédate co importante. Vaya, coa receita. Pois imos facer un postre. Sería unha mousse de mazán con xao de canela e panal natural de mel. Panal natural? Imos comer o panal? Estas leccións dan para moito. Este prato... Así ou máis? Un poquinho máis. Somos abundantes, non? Sí. Isto sería unha base. Esa sería a base para poñer a bola de xeado que non resbale. Poñemos a bola de xeado de canela. E agora viríamos co que é a espuma de mazá asada. Asamos mazás, metemos no sifón con un poquinho de nata, xelatina, e temos unha espuma bastante aireada. Ata aquí todo ben, pero onde vai o noso mel? Claro, e agora por último pondríamos este panal natural. Isto é moi difícil de ver. Este, hombre, se non tes abellas na casa, hai moita xente que non o viu nunca. Nós témolo aquí gracias a Mel de Galicia, que nos cedeu un panal. Anda, ninguén pode discutir que isto é mel 100% natural. Un cacho dun panal. Iso sí que é innovar co mel na cociña. Pratos con mel. Temos unha costilla, o peixe. Este postre tamén o teríamos. Ao principio tomámoslo con mel, despois decidimos cambiálo para que non nos repetiran tanto ese ingrediente. Sí. E bueno, faltaría botarlle un poquinho de galleta por encima e estaría rematado. Xa para adornar. Sí. E mire, por que así o mel en panal? Porque é a forma máis natural do mel, o sea, non é puro, é como poñen as abellas aí dentro, así está. Entón isto podes comelo directamente ca cera e todo, que non... Si, así che va a preguntar eu, como se come agora este exquisito prato? E comelo todo, a cera podes tragala, podes botar afora unha beiriña, apartala, como se fora un chicle, non hai problema ningún. Pois non perda o tempo, María, que está a piques de rematar a lección e non podemos marchar sen comprobar como queda o mel neses pratos. Agora chegou o momento que máis me gusta. Claro. Degustar todo isto. Este é o mellor momento. Por que empezo? Hombre, por un anaquiño deste pescado. Un anaquiño de aquí. Que decían as aboas de tomar unha cucharada de mel todos os días para non coller gripes. Realmente hai estudios que o afirman, pero claro, ten que ser todos os días, non cando chega a temporada do inverno. Que rico está. Ai, que rico. Sabe, ademais, a ese toque agridulce. A bonito, estupendo. A bonito e o toque agridulce no medio. Atópaselle o mel de maravilla. Bueno, está ideal, total. Que entre os beneficios do mel e todo isto que estou comendo aquí, vou acabar estupenda. Vou sair daqui. Pois mételle o dente a S12 e dinos como está. Eloi, isto está riquísimo. Sí, a verdade é que é un postre que gusta moito. Repaso da lección. O mel é un alimento completiño, pupilos. As abellas recollen o pole das flores e lévano á colmea, onde o transforman en mel. Pra esmelga, leva fume, apampa as abellas e fai que abandonen a colmea. O mel sae listo para comer, só hai que envasalo nos tarros para que resulte máis doado conservalo. E despois do traballiño ben feito, toca comelo. É común nas sobremesas e tamén lle dá un toque moi interesante á multitude de receitas.
Eloi, agora como teño que comer isto? Pois chúchalo sería a forma máis natural de tomar o mel. Que rico está. Alumnos, xa sabedes, a mellor forma de rematar unha lección é degustando os nosos produtos. E se son galegos, moitísimo mellor. Agardo que tomasedes boa nota, porque esta lección é imprescindible para acadar o título de galego diplomado. Ata a próxima.